Nós levamos co problema este da auga advertindo eu desde mediados de julio. E ora abres o grifo na casa e como sale a auga? Está contaminada, porque non ten ningún tratamento sanitario. Eu non me vou a poñer a duchar con auga contaminada. Non se pode utilizar. Eu o único que estou utilizando é para cisterna. Hai varios pueblos que están na situación sin auga. Eu, por o que estou reclamando, é por Asear e por Saavedra. Imos para Saavedra, entón? Vamos. Abro aquí a villa e xa vedes que non hai auga. Canto tempo levas así? Pois eu levo desde setembro. Fixéronse as analíticas correspondientes e saleu contaminada con 4 bacterias. O 13 de outubro baleirou o depósito todo da auga, pois que estaba en malas condicións. Pois desde o 13 de outubro estou así, sin unha gota de auga nas villas da miña casa. Veu a inspectora, confirmou de que estaba contaminada, pero o único que se fixo foi desinfectar os depósitos e nada máis. Falta darlle o tratamento necesario para que a auga sea potable. Desesperados, unha cisterna de auga potable ten un valor de 250 euros. Tiño que eu, como veciña, vivir nestas circunstancias tan infrahumanas. Dá un pouco de medo, porque non sabemos exactamente cales son as bacterias polas que está contaminada. Eso xa vai para 2 meses. Recibindo 3 garrafas cada 2 días. Serían 2,5 litros por persona, somos 3. Hombre, en principio, a ver, non para ducharse, para eso non chega. Para beber, hombre, 2,5 litros, pois o básico, moi básico. Para utilizar para aseo, eso estamos utilizando a outra auga, ainda que din que está contaminada, claro. Nós lle rexeitamos as garrafas. Eu dixenlle ao Concello, nós admitimos as garrafas sempre que sean 2 días ou algo puntual. O que non podemos estar é moito tempo cas garrafas, porque como me funciona o bater ca garrafa? Como me funciona a ducha ca garrafa? Eu creo que pagando os nosos impuestos, esta casa está reconstruída de novo. Invertimos aquí X diñeiro, penso que tiramos con el para ter estes servicios. Dende Hora Galega puxémonos en contacto co Concello de Irixo para preguntarlle por esta problemática, pero o que nos din a nosa pregunta é que non queren facer declaracións sobre este asunto.